Se recibiu no mes de xullo máis de 415.000 visitantes e case 135.000 turistas. Unhas cifras que supoñen un crecemento respecto do mesmo mes do ano anterior, un 9% no primeiro caso e dun 7% no segundo. Son datos extraídos dun traballo encargado pola Mancomunidade do Salnés, baseándose na análise do Big Data e a xeolocalización do móvil. Estos son los datos del Ayuntamiento de Sanxenxo. Simplemente son excelentes. Sin ningún tipo de duda, Sanxenxo es el motor turístico no de Galicia. Galicia ya le queda un poco pequeño, sino del norte de España. Es un auténtico motor turístico. Segundo o estudo, o tempo medio de estancia dos visitantes, que son aquelas persoas que non pernoctan, foi de algo máis de 4 horas e o total de visitas superaron os 1,6 millóns. En canto á procedencia, destacan Pontevedra, Madrid e Coruña no caso do territorio español e Portugal, Francia e Alemaña se falamos do visitante internacional. El día que tuvimos más visitantes en Sanxenxo este año fue el 30 de julio, con 94.629 visitantes en un solo día. Es una auténtica barbaridad. El año pasado fue el 31 de julio con 82.000. Es decir, hubo una subida también de un 6,10%. Respecto dos turistas, rexistráronse máis de 587.000 pernoctacións e o tempo medio de estancia foi de 3,19 noites. Neste caso, destaca Madrid como lugar de procedencia. Isto quer dicir que a fidelidade dos turistas con Sanxenxo. Isto a que se debe? Pois o traballo que facemos entre o sector público e privado que fan de Sanxenxo un destino que a xente consolidado, que a xente no verán, pois ven a Sanxenxo. Esperemos tamén que os datos en agosto pois siga crecendo. O estudo revela tamén un dato que reafirma o incremento poboacional de Sanxenxo durante os meses estivais. En xullo, o municipio triplicou a cantidade de persoas que pernoctan máis de 15 días. En comparación coa poboación rexistrada no padrón, acadouse unha estable de 38.700 persoas.